Pero que clase de ser é iso? Pero que é ese genderless superhero? Pois creo que comúnmente se denomina drag queen desas. Unha persoa que se viste ou se disfraza desafiando as concepcións binarias tradicionais do xénero, performando un alter ego ou un outro eu separado da súa persoa cotiá. Pero a cousa esta vai moito máis alá de poñer un disfraz e dar 4 chimpos nun escenario. Isto ten unha constatada tradición, diferentes manifestacións a través do tempo e de diferentes culturas e trasfondo social e político. E vamos a descubrir todo agora! Ben é sabido que a concepción binaria do xénero actual non foi nin é constante no tempo nin a través das diferentes culturas humanas. Está claro que o colonialismo europeo non só delimitou o territorio dos países hoxe postcolonialistas, sino tamén na lingua e en toda a estrutura social e o entendemento do individuo e do xénero en sí. Europa exportou a súa concepción social e sexual vixente. A puta igrexa non fai unha puta boa, amiga. Tratando as diferentes formas de organización humana e individual que se iban atopando como primitivas e non como modelos diferentes que é o que son, vamos. Vemos claros exemplos disto como no actual subcontinente indio e gracias ao puritanismo británico proveuse a homosexualidade hasta hai moi pouco, indo en contra da lógica histórica dos povos autóctonos. Ademais, atopamos no mundo aínda a día de hoxe modelos de concepción sexual e de xénero ben dispares. Temos, por exemplo, as yigra no subcontinente indio, consideradas o terceiro xénero, ou as fa'afafines en Samoa, homes que son criados desde pequenos como mulleres e manteñen relacións de todo tipo con outros homes ou con mulleres ou con outros fa'afafines e moitas veces tamén se casan con mulleres. Podemos atopar incluso casos como os do povos Bugise en Indonesia, nas illas célebres que recoñecen ata 5 clasificacións de xénero para os individuos, ou sociedades matriarcais como os do povo Mosuo na China. Estes son só un par de exemplos da infinidade de manifestacións que os diferentes grupos humanos consideraban normais fora da actuación colonial europea. E no que ao drag se refire, tamén ten moita tradición histórica, dentro dun ambiente máis ou menos selecto ou clandestino. O drag volveu a cobrar forza nas últimas décadas do siglo XX coincidindo coa formación do que hoxe coñecemos como teoría queer, a construcción categórica do xénero, que concibe esta como un produto da cultura de cada sociedade, dándolle á bioloxía un papel case anecdótico. O drag é a representación artística desta maleabilidade e do que se pode considerar masculino ou feminino, ou calquera cousa dentro deste espectro. Grazas a estrelas como Divine. ¿Cuáles son sus creencias políticas? Matar a todos, perdonar el asesinato en primer grado, apoyar el canibalismo, comer mierda. Esa es mi política, esa es mi vida. Escriba lo que guste de esto. Esta manifestación chegou case á cultura mainstream. RuPaul herself, a drag queen máis famosa ata a data, dicía: o drag non ten unha axenda política como a de Washington, pero ten unha posición sobre a identidade que é realmente o máis político que se pode tratar. Non me interesa a idea de apegarme a unha identidade. Vou voar e usar todas as cores, e non marcarme cunha soa cor. Ademais, tamén temos a Pablo Vittar, que é unha drag queen brasileña, que cos seus casi 10 millóns de seguidores levou a esta manifestación artística e concepción humana a uns niveles que aínda están por acadar. Nesta canle falamos moito de identidade, pero sobre todo de identidade nacional e como reformulana no contexto contemporáneo. Mas tamén vexo necesario falar de identidades a nivel individual, enlazando co colectivo e coa conciliación destes aspectos. E ademais, o drag non son só maricóns disfrazados de muller. Tamén hai bio queens, mulleres trans que fan drag, drag kings, artistas non conformes co xénero, etc. moi longo. É iso, que todas estas movidas de xénero non son un invento do elitismo académico occidental contemporáneo, que agora pensase que todo nasceu na merda de Estados Unidos, e ten diferentes manifestacións en moitas culturas por todo o globo, pero é un pouco difícil considerar as culturas válidas por culpa da cegueira eurocentrista que nos veñen inculcando desde pequenas. E deixo-vos cun temazo de Pablo Vittar que se chama Yo no hablo español, que me parece un himno tan inintencionado que me asusta, de verdade. Espero que podáis encontraros a vos mesmos nesta canción. E suscribirvos e darlle like, e así é todo, abures!